A volta ao cole é, sen dúbida, unha das campañas máis importantes do ano para o comercio local de Pontevedra. Nesta tempada, os pequenos establecementos prepáranse para o regreso ás aulas dos máis pequenos e para moitos esta tempada do ano é vital a nivel económico. Porén, nesta ocasión a situación é moi distinta. A incerteza xeradas arredor do protocolo establecido pola Xunta de Galicia está a xerar moitas dúbidas entre a comunidade educativa. Unhas dúbidas que se estenden tamén aos negocios de proximidade. Unha volta ao cole que se presenta de momento, e xa o digo como nai, con certa dificultade. Pero vamos a levar un mensaxe positivo, á cidadanía, ás nais, ás familias, aos pais e aos nenos que empecen con ledicia esta volta ao cole. Coa intención de que os rapaces regresen ás aulas da maneira máis segura posible, os pequenos comercios de Pontevedra están xa a traballar para esta volta ao cole tan atípica. Nos temos que traballar para que o colexio vai comenzar, e que vai a comenzar un curso, como onte dicía o presidente do goberno, que foi claro na mensaxe, que se traballa para comenzar o cole, que é unha normalidade, unha nova normalidade, cunhas claras ideas que comece o cole para os nenos dentro da seguridade, evidentemente, non? Entón, o comercio local ten que estar a punto para ese comenzo do curso, e me consta que xa está a punto para o comenzo do curso. Este ano o apoio ao comercio local é máis importante ca nunca. Por iso o Concello de Pontevedra puxo xa en marcha unha nova campaña para que a cidadanía invista nos negocios de proximidade.